Coas vacacións do verán ao virar a esquina, os habituais do Campeonato de España de Rallys de Asfalto afrontaban unha das probas máis duras do certame, o sempre longo e complicado Rally de Ourense. Sexta proba da temporada, a cita na cidade termal, acudían máis de 80 participantes, con ganas de superar un percorrido exixente, con 11 tramos e 210 km cronometrados, prácticamente nunha soa xornada. Porque o venres na noitiña, a cita volvía a ser no xa habitual tramo espectáculo de San Cibrao. Milleiros de afeccionados congregábanse nas rúas deste polígono ourensán para gozar cos primeiros achegamentos a esta proba. Algo máis de 3 km de percorrido no que os equipos tentan arriscar o mínimo, pero alén diso sen perder o tempo co resto de rivais directos. E alí, e para non perder o hábito, volvíase a impoñer Cristian García, cunha diferenza de algo máis de 2 segundos sobre Jonathan Pérez e máis Sergio Vallejo, segundo e terceiro clasificados. Iván Ares e máis Gorka Anchustegui, de estrea co novo Suzuki Swift R Plus, completaban os 5 primeiros. Grupo no que non estaba Alberto Monarri, e co madrileño e compañero de equipo de Cristian arrincaba a proba cun tempo discreto por mor de problemas mecánicos que ia padecer ao longo da proba. Con todo, istos non ían ser tempos de referencia para os participantes porque a carreira de verdade ia ter lugar un día despois. Muy satisfecho, hemos pasado momentos de nervios, pero al final lo hemos conseguido. Al final te das cuenta que ir siempre haciendo test cuesta muchísimo dinero, tienes que mover el equipo, tienes que mover el camión, el coche, y al final dónde mejor que verte que en un rally. Teníamos que venir igual al Rally de Ourense, pues en vez de escribir el Super 1600 escribimos este y hacemos test aquí. Esa es nuestra idea de aquí a final de temporada y dependiendo de cómo vaya, pues ya verás, nos plantearemos el año siguiente. Es un coche con el cual AR Vidal, Galicia, tiene que estar contenta. Es el primer coche que se hace en Europa de esta categoría. Es para estar orgulloso. Moitos tramos e kilómetros por diante na etapa do sábado, pero un mesmo denominador común: Cristian García. Y derecha 10 fondo, izquierda 10 fondo, rasante por dentro fondo 30 y derecha 6 menos. O aragonés volvía a aplicar a táctica de atacar forte e non permitir sorpresas, asumindo o liderado malia sufrir unha picada de roda logo de bater en contra unha cuneta. Así quedaba esa roda logo do trance no primeiro paso por Toén, en o que só perdeu 9 segundos ao acontecer na parte final do tramo. Por detrás, era moito maior o movimento. Jonathan Pérez causaba baixa por mor dunha saída de estrada, tamén batía contra unha cuneta e capotaba. Pola súa banda, en só 2 tramos, Monarri poñase as pilas e subía ata o segundo lugar, dando conta no camiño de Vallejo, Ares e máis Pedro Burgo. Pero a sorte non estaba do lado do madrileño, máis avarías irían retrasar ata o 7º lugar no remate da matinal do Rally de Ourense. Na altura, o duelo GT estaba servido. Ares e máis Pedro Burgo tomaban posicións cara aos tramos da tarde. E con Sergio Vallejo moi preto deles.
Canón do Sil ia ser o xuíz nesta disputa. Sí, foi o gran duelo do rally, ese que nos regalou as mellores imaxes dende fora e as manobras ao límite dende o habitáculo. Un man a man no que a falta dunha sección, Burgos subía ata o segundo lugar. Ares devolvía a moeda. Sabedor de que no Canón ia ter problemas para dar caza a Pedro Burgo, atacaba en Esgos e Maceda, obtendo unha renda final de só 7 segundos que lle permitían gañarlle a partida ao seu rival. O público agradeceu o tremendo espectáculo. Poco tarde derecha 4 más menos, largamente Q. Y 60, poco tarde izquierda 4 Q, abrir. Y 30, resalte 5 por derecha y 80, y ojo frenos izquierda 3 menos, desvío. Y 40, y poco tarde izquierda 5 larga, 40 con rasantes, a las 30, poco tarde derecha 5, largamente Q. Sí, moi contentos. Nós xa tiñamos esa sensación de que habíamos logrado xa adaptarnos á condución do Porsche. Creo que rodamos durante toda esta tempada moi rápido. E, bueno, aquí quedou máis que confirmado, non? A pesar dos problemas, estuvemos aí peleando con Iván de tú a tú hasta o último treito, así que genial, paséno genial. Fuertes aplausos para Pedro y Marco Burgo. Empezamos un pouco dormidos en la primeira pasada da Peroxa. Conseguimos el scratch en Toen, nos volvimos a meter en el rally, nos motivamos y a partir de ahí, pues nada, atacando siempre al máximo. Después la primera pasada del Cañón do Sil no daba encontrado el ritmo, es un tramo que no conozco, no tengo experiencia de correr años aquí y bueno, creo que es un tramo muy delicado que requiere experiencia y ahora en la segunda pasada intenté correr, pero aún así no estaba delante, así que la táctica era atacar en los otros dos de la tarde al máximo, abrir la máxima diferencia posible y intentar llegar al cañón con un poco de margen, ¿no? que lo acabamos de lograr. Faltanos falar do gañador, pero é que non houbo sorpresas. Malia os fortes ataques dos Porsche, Cristian García non tiña moitos problemas para manter o ritmo e mesmo agrandar a renda por riba dos 40 segundos. O piloto aragonés suma así a quinta victoria da temporada. O título de campeón de España é prácticamente seu. O desenlace vaise dar máis cedo que tarde. Cada vez lo tenemos más cerca, ¿no? No pensamos en el campeonato, se va pensando, lo que pasa es que cuando te pones el casco, pues bueno, se olvida todo. E malia que a batalla entre Ares e Burgo foi a gran protagonista do rally, os irmáns Vallejo tamén tentaron non perder o ritmo de cabeza. O seu andar en Ourense sempre rápido non lles permitiu achegarse aos Porsche, pero tampouco perder moito con eles. Os lucenses, ao cabo, foron cuartos. A verdade é que corremos o 100%, non sei se o 100% do coche, pero non andará moi lonxe. Así que demos todo o que tiñamos, en fin, o resultado pasa a ser casi secundario, tengo que agradecer a máis o público que animando como se estuviéramos loitando por gañar o rally, así que nos loitamos sinceramente para intentar estar no podio ao 100%. Pero bueno, a cuarta posición non está mal, collemos algún puntiño e as sensacións co coche son realmente boas, sobre todo en curvas e baixadas, nas rectas subindo vamos un pouco escasos, pero bien, contento. Superadas as avarías, Alberto Monarri remataba no quinto lugar. Non houbo opción a remontada máis aló dos equipos máis rápidos nas dúas rodas motrices, tal era o ritmo que se estaba a levar na cabeza. Dani Marván foi oitavo co seu Lotus. Tamén retrasado polos lóxicos problemas de xuventude, alo menos Gorka Enchustegui acadaba o obxectivo de completar en kilómetros co novo Suzuki Swift R Plus. Os tempos da última sección si foron significativos, do que poden dar de si estes vehículos. Todos sabemos que en un test no se hacen estos kilómetros, no es lo mismo en unos kilómetros que se hacen en un rally, además un rally como Ourense,
y bueno, pues yo me alegro que el equipo se haya decidido a estrenar el coche aquí en vez de hacer test y bueno, pues al final hemos pagado la juventud, ¿no? El coche por la mañana daba problemas, daba fallos de motor, eran tonterías, pero bueno, al final nos han hecho perder un mogollón de tiempo y la verdad es que por la tarde hemos tenido algún problema que otro con los frenos también, de poner un poco a punto y tal, pero así con el rally y con el coche me quedo del último bucle, que ya tocamos cosas de la suspensión también y ya el coche iba mucho más cómodo. Do resto, José Manuel Lista volvía a subir ao podio do N+. Máis discretos foron os resultados de Manuel Sandamil ou Javier Ramos nos grupos N1 e N. Mentres que nos históricos o espectáculo chegaba da man de Javier López. E entre as baixas destacaron a dos irmáns Pais por mor da rotura da caixa de velocidades ou a do piloto ourensán Javier Paz, que volvía a competición con este Ford Fiesta R5 logo de 2 anos no dique seco. 20, rasca un poco tarde, derecha 2 más, se abre, larga 10, sigue izquierda 4, 40, tarde, derecha 4, larga 20, 30, frenando, sas derecha 3 más, sigue izquierda 3. Só na fronte do equipo Suzuki para loitar polas dúas rodas motrices, Adrián Díaz protagonizou un rally de menos para máis, logrando unha nova vitoria nesta categoría que domina. Un novo resultado que permite ao piloto galego reforzar a súa posición de liderado. Moi contentos, non? O rally ten moitos kilómetros. Nos fomos con bon ritmo durante todo o rally, desde a mañá, o primeiro bucle da tarde, logo no último bucle decidimos levantar un pouco, porque, bueno, non tiña sentido tampouco que a ventaxa que tiñamos, nin na clasificación xeral poderíamos adiantar ningún posto. Polo demais, o podio nesta categoría de dúas rodas motrices completaban os equipos participantes na Copa Clio R3T. Fran Cima e Surayen Pernilla disputáronse a vitoria o segundo. E precisamente iso, un segundo, foi o que lle separou ao cabo do rally. Cima levaba o gato a auga e igual as cousas no cómputo xeral desta Copa. Al final corres una Copa de promoción para tener estas luchas y es lo que me gusta, por eso me gusta el automovilismo y por eso estamos aquí. La verdad es que darle la enhorabuena a Fran porque ha hecho un rally de 10 y bueno, un segundo se nos escapó, pero bueno, eso augura buenos rallies. A R2 volveu ser cousa de Esteban Ballín, o piloto de Opel domina a categoría. E aínda que o seu principal rival nos rallies rematou, nesta ocasión Manuel Bora tivo un rodar e un resultado máis discretos. A pesar do que se poida ver nas imaxes. Mora foi terceiro por detrás do piloto local Iago Silva, do que a afección esperaba todo neste rally. Non defraudou, foi o mellor equipo ourensán. Izquierda 5, bajamos fuerte con derecha 4, no dar en camino. Derecha 4, no dar en camino y frenamos fuerte, ojo, izquierda 2, redonda y tarde 2 ahora. Salimos tope, derecha 5, no dudar, 75. Frenamos suave, ojo, en derecha 5 menos, para izquierda 3 más, engaña pronto, derecha 5. A categoría R2 foi tamén pleno de equipos galegos. Pois no resto de clasificados, logo de Ángel Paniceres, Soltar 30, derecha 7 de 2, botes abre, ceñir final, quedar 50, izquierda 4, abrirse 20, izquierda 4, abrirse 20, izquierda 6, grava 70. vencedor no apartado junior. Atopámonos a Roberto Blach, Marcos Canedo, Javier Pardo ou Luis Aragonés. E entre os R3 a Jaime Castro.
Estanislao Reverter o foi todo no automobilismo ourensán. Piloto, organizador e mesmo mecenas, como ben sabedes, conta incluso cunha estatua na cidade das Burgas xunto cun dos seus coches máis emblemáticos, o coñecido como Alpinche, vehículo que a fundación co seu nome está a restaurar. Hace un año contamos con el apoyo de 34 pilotos del Campeonato de España de Rally de todas las épocas que se unieron pues para donar objetos personales suyos. Hicimos una subasta en eBay y el resultado de esa subasta en eBay pues lo estáis viendo. Este coche tiene una historia muy curiosa. En el año 69 Estanislao Reverter compró un Porsche 911R, que de ese coche se hicieron en el mundo 24 unidades y 2 prototipos. En el año 1970 se lo prestó a un piloto de escudería Ourense para que corriera el Rally de Ourense, a José Pavón, iba en primera posición y bajando el alto de Rodicio a la noche pues sufrió un accidente, entonces pues la mecánica quedó intacta. Y mi padre pensando pues compró un Alpine, un A110 1300, lo desmontó y dijo, ¿por qué no le voy a meter el motor y la mecánica de Porsche a un Alpine? Y de ahí surgió el Real Por, que era Reverter Alpine Porsche, pero después en el año 72-73 los aficionados le empezaron a llamar el Alpinche, y viene el Alpinche. Este coche ganó muchísimas pruebas del Campeonato de España de rallies, compitió contra los Porsche oficiales de Repsol, y compitió contra los SEAT oficiales de aquella época, o sea, y les ganó. Entonces, claro, pues para hacer un coche ganador, la verdad que es algo, te lo vas a pensar ahora en los años 70, aquí en una ciudad como Ourense, dices, ostras, ¿cómo es posible que llegaran a hacer esta cosa? Falando xa das copas promocionais, Efrén Llarena suma e segue entre o Suzuki Swift. O piloto presente tamén no desafío Peugeot francés amosa un ritmo de carreira superior ao dos seus rivais, apuntándose unha nova victoria en Ourense, a terceira en 4 carreras disputadas. Nosotros hemos llegado con problemas también y un rally muy duro para los coches y bueno, muy bien, la verdad que muy bien todo. Xusto por detrás, moitos problemas para os equipos galegos. David Cortés ten o seu ano negro e non foi profeta na súa casa. Unha nova avaría desta volta na caixa de velocidades faríalle abandonar cando trataba de loitar pola vitoria. Máis dolorosa aínda, o lucense Antón Pérez tiña xa o segundo lugar nas súas mans, cando tamén deixaba a carreira camiño ao parque pechado final, e coa mesma rotura que Cortés. Así as cousas, Juan Mañán subía ao segundo lugar e o coruñés Daniel Verdomás o terceiro. Novo podio logo do acadado en Ferrol. Fernando Rico foi cuarto, tamén con problemas na caixa de velocidades. Pablo Rey foi sétimo. Javier Andrade oitavo. Mentres que Diego Rumbo echaba esta clasificación. Bueno, ahora mismo está para andar, Estivo para andar. Vamos. Ras centro, 60. Poco tarde, izquierda 4, abrir 40. Porque Javier Bouzán, malia ser a súa primeira participación en Ourense, non perdía a oportunidade de rodar forte e apuntarse unha nova victoria entre os Dacia Sandero. Suma e segue o galego, el líder da Copa, que aquí remataba por diante de Pelayo Fernández. Ourense tampouco nunca viñéramos, pasou igual que Cantabria. Son rallies novos, entrenamos, vamos a 3 pasadas, non hai... No primeiro tramo penalizamos por un error meu, salín un pouquinho antes de tempo e despois salimos ao ataque. No primeiro tramo quitamos de 4, no segundo unha nota mal anotada, xogámonos unha mala pasada salíndonos fora, pinchamos unha roda, bueno. E despois eles tamén tuveron problemas, entón fomos solucionando. O Rally de Ourense, o Campeonato de España de Rally se inicia as súas vacacións de verán. A tempada retomará a actividade a mediados do mes de setembro, coincidindo co Rally Princesa de Asturias. ...107 participantes na cuarta cita da temporada no Campeonato Galego de Rallys.
O de Narón ia contar cun percorrido coñecido con 2 tramos e 2 pasaxes a cada un deles para dirimir o vencedor final deste rally que prácticamente foi un man a man entre Alberto Meira e máis Iago Caamaño. Caamaño, líder provisional do campeonato, saía con forza e arrincáballe 7 segundos ao seu rival. Meira marcaba os seguintes mellores 3 tempos da matinal, pero non eran dabondo para superar ao do Ford Fiesta R5, que remataba líder ao cabo da segunda sección. Con todo, a carreira daría a volta no primeiro tramo da tarde. 5, 4, 3, 2, 1. Vamos, salida 75, derecha 3 menos, no ceñir. 3 menos, no ceñir. 75, cuidado que están frías. Rasillo por derecha 25, parando tarde, izquierda 3. Tarde, izquierda 3, y quedar 10. Para poco tarde, derecha 3, redonda y aguantar. Y abrir 25, para ya derecha 3. Y quedar 50, para pronto izquierda 5, 100. Tarde izquierda 5 y quedar 10, para allá derecha 5. Iago Caamaño saía con ritmo, procurando un bote un pouco que seguir na fronte da clasificación. Meira, após facer axustes no seu vehículo, tamén saía coa intención de superar a Caamaño. 3, 2, 1. 50, Fernando fuerte, Izquierda 5 menos. Se cierra mucho. Para derecha 5 menos, muy larga. Se cierra mucho. Abrimos 20. Nesas estaba a carreira cando o líder provisional da proba pisaba a erva nunha freada e ocorría isto. Y ya derecha 6 sobre Rasillo. 75. Uy, ¿qué pasó aquí, Chorbo? Un peón no momento menos agardado en o que Iago perdía preto de medio minuto. Ya está la hierba. Venga, vamos. Tarde, derecha 2 menos. 2 menos. Tranquilo, Sí. Ya izquierda 3 menos. Y quedar 25. Mais aínda, quizáis desconcentrado por este feito, pouco despois, pasábase de freada e facía un recto nun cruce. 3 menos, cuidado que lo comes. Volvía a perder segundos moi importantes que ían decidir a carreira. Venga, 75, izquierda 7 sobre Rasillo, fondo. 75, con cuidado ahora que está sucio, pronto izquierda 7. Contento hasta ese momento y contento ahora mismo porque soy el que menos experiencia tiene de este campeonato y joder, hemos ido liderando el rally hasta el mediodía y súper contentos, ¿no? Porque los tiempos, estamos haciendo unos buenos tiempos, vamos a un buen ritmo y hemos cometido un error y nos ha costado un rally. Xusto por detrás do Fiesta, Meira sabía que algo acontecera. Así, e salvo no derradeiro tramo, o do Mitsubishi marcaba os mellores tempos e facíase coa vitoria nesta proba. 40. Iago pasouse de frenada. Izquierda 7 en ras, teñir máis 60. Izquierda 7 larga ceñir hasta 42 segundos separaban ambos os equipos no parque pechado final. Sabemos que se queremos ter opcións o campeonato pasaba por intentar gañar aquí. Bueno, o das carreiras o ir un pouquiño apurados, tanto podía facer o trombo como eu, sabes que un furo, calquera cousa pode botarche por terra todas as opcións, pero bueno, nós estamos contentos e a ver se sigue esta racha. 5, 4, 3, 2, 1 y lume. 50, rascón derecha 5. Y 50. Do resto, Alberto López semellaba estar en disposición de lutar por la terceira plaza. Derecha 5 a 5 menos en ras rápida y 30, izquierda 5. Para derecha 5. En esas estaba cando bloqueaba a caixa de velocidades do seu Mitsubishi. Con derecha 4 menos, muy poco K. Y 20, izquierda 5. Bloqueo, se marcha. A ver esa collera. No. Me cago na puta, que susto, tío. Novo abandono para da Terracha, que deixaba a terceira posición nas mans de Jorge Pérez. Mais aínda co abandono dun Javier Martínez Carracedo, mermado por mor dun accidente doméstico nunha das súas mans. O de Salceda recuperaba así sensacións e ritmo de carreira logo dun inicio de tempada cun problema mecánico que descubriron no seu Renault Clio R3. Al fondo termina ras, para derecha 3 y sigue derecha 3 otra vez y 30 en izquierda 1, abajo termina izquierda 2 y 40, al fondo Jofín, derecha 6 corta horquilla.
40, empatamos o tempo. Os dous primeiros rallies tivemos un problema co coche porque había unha peza mal montada no autoblocante, eu xa non sabía se era cousa miña, ao final descubrimos que non, que era cousa do autoblocante, pois entui mellor e aquí xa salimos a correr, a luchar moito porque aquí a xente correu moitísimo hoxe, os tramos moi difíciles, Narón sempre son difíciles. Eu creo que facemos unha mañá inteligente, correndo bastante, e agora a tarde pois xa máis non relajados, porque aquí non si quen se relaja é malo. Conservando e intentando ir fino, sin pinchar, sin cometer fallos. Os BMW M3 do local Daniel do Pico e máis de Adrián Campaña tamén foron protagonistas neste rally. Vehículos veteranos, pero pilotos rápidos e habilidosos con ansias de estar moi arriba. Do Pico remataba na cuarta posición, a mesma do dorsal co que saía. Campaña nesas estaba na cabeza de carreira cando picaba a roda no derradeiro tramo do rally, perdendo moitos minutos no trance. Non empache, el 2 menos, a modiño que ti sabes. 100 trazar. Vamos. Izquierda 5, largo 55 e 50. Pero velaí quedou tamén a súa demostración. Como demostración tamén foi a de Jorge Cajiao, clasificado no top 10 do rally. Grupo de 10 mellores clasificados que pechaba Roberto Rendal nunha das súas participacións puntuais en rallies. Baixas destacadas como a do local David Grandal ou a picada de roda de Campaña mudaban a clasificación na Copa Top 10 Pirelli gañada por Jorge Pérez e con Adrián Gómez con este Ford Fiesta R2T ou Tino Iglesias completando o podio. No volante da Federación Galega de Automobilismo, moitas ansias tiña Dani Castro coa proba da casa, unha cita que non sempre lle foi ben, pero que desta volta, a de ter problemas, permitiulle sumar unha nova vitoria e ser máis líder da Copa. O ritmo aquí tamén foi infernal. Alén diso, Dani foi quinto na clasificación xeral do rally. Contentísimos. Teníamos una espina aquí del Rally Narón y hoy, pese a los problemas que tuvimos de caja desde por la mañana con esa segunda que teníamos que aguantarla, se me fastidió un cravoso o algo, teníamos miedo que no aguantara, pero bueno, al final aguantó y estamos aquí. Bueno, que increíble. Álvaro Méndez non tivo problemas desta volta, pero na casa de Dani era ben difícil superalo. 27 segundos tiveron a culpa. Terceiro foi Rubén Gandoi. Pola súa banda, no trofeo Pirelli AMF non houbo sorpresas. A vida conta do ritmo que leva este ano semellaba claro que na casa Adrián Gil non ia deixar fuxir a oportunidade. E así foi. Nova vitoria, aquí por diante de Pablo Aneiros e Rubén López. En a Copa seguro por días, César Díaz por fin remataba unha proba confirmando que o ritmo de carreiras anteriores máis cedo ou máis tarde ia ter premio. Vitoria para o lucense e con diferencia fronte a Iago Gabeiras e Juan Carlos García. Vicente Cabarcos era o único clasificado na Copa Historic Rally Cup. Total de 73 vehículos remataron a proba, moitos deles equipos da contorna, con ansias de disfrutar e de facer disfrutar. O Rally Sur do Condado agarda os habituais do certame antes tamén de que o campeonato tome o habitual descanso estival. ¡Acabamos! Ahora sí que nos falta a nosotros kilómetros porque el coche ahora sí que no... Ya, hombre, a ver, siempre hay cosas que hacerle, pulir y tal, pero el coche sí es bueno. O sea, estamos hablando de un coche... Este coche, casi me atrevo a decirte que igual es un pelín mejor que el que ganó el campeonato del mundo en el 81. O sea que máquina hay. Ahora lo que hay que es pulirse un poquito nosotros,
sacar lo máximo de nuestras manos y de nuestra cabeza y intentar hacer kilómetros y intentar aprovechar todo el potencial que tiene. Potencial no novo score hai e tamén experiencia, por iso o resultado no 8º Rally de Asturias histórico por parte de Xesús Ferreiro e de Xavier Anido non foi máis que a confirmación de que van polo bo camiño. Nunha proba con forte presenza estranxeira, un terceiro lugar absoluto é un gran resultado para o equipo galego. A proba asturiana foi cousa do expiloto de Fórmula 1 Eric Comás e o seu veterano pero poderoso Lancia Stratos. Máis rápido do que Daniel Alonso, vencedor al indiso no apartado nacional. Por momentos, Alonso tivo que defender a posición fronte a Serge Cassot. Aínda que moi preto do fin do rally, o francés sofría unha saída de estrada, perdendo tamén o terceiro lugar en favor de Ferreiro. O italiano e campeón de Europa, Pedro, rematou na cuarta praza. Pola súa banda, Ander Arana completaba o podio no apartado nacional de velocidade, logo do abandono do piloto local Lolo García. Rematamos este programa coas espectaculares imaxes desta proba puntuable para os campeonatos de Europa e de España de rallies para vehículos históricos.